O sea,
Ole, Lo que ellos propongan está guay. Corre, corre. un aplausito para nosotras, ¿o qué? Oh. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Grazas por ese espontáneo aplauso. Mis fielas. A ver, bueno, benvidos, benvidas, benvides a esta nova entrega de premios do Carballo Interplay 2025. Para quen non nos coñeza, somos Belén Puime e Miguel Canalejo. Un pouco somos como la pija e la kinky. Sí, bueno, os que nos coñecen saben máis que somos la pija e la outra pija. Grazas por estar aquí, profesionais do contido digital, autoridades. Entendo que toda a xente que falta está ainda no American Dreams, cantando borracha La oreja de Van Gogh. Un pouco como Leire, ¿no? Tamén, de la oreja... Belén. Bueno, podo dicirlo, eu son pro Leire, igual que podo dicir que Rosas está sobrevalorado. Bueno, Belén. Factores, vale? Sí, vale, perdón. A xente sí que está de resaca porque o Carballo Interplay toma moitas decisións, algunhas mellor que outras. Dentro delas, pois, ter a gala de premios despois da festa máis grande. Digoche unha cousa, eu estou a tope con esta decisión. Eu creo que o Carballo Interplay o que quere ver é se de verdade estades comprometidas co contido digital. Queredes premios? Pois tedes que vir aquí de resaca. Sí, efectivamente. Ademais, a organización comentounos que cos premios van a haber unhas cousiñas especiais que son un codiciado ibuprofeno para todas vos e unha botelliña de auga do tempo. Sí, Frías non quedan frías. Non quedaban frías. Estás preparada, entón? Eu sempre. Imos. Sempre. Imos alá. Imos. Esta é a edición número 12 do Carballo Interplay. Efectivamente, o Carballo Interplay celebra o seu aniversario máis 12, grazas, 12 anos, grazas Sonia Méndez, 12 anos de actividades, 12 anos de proxeccións. 12 anos dos veciños de Carballo tomando café con influencers de pelo azul. Esperándose ben galloso, que realmente é o que lles importa. Digamos que esta é unha das virtudes do Carballo Interplay, un espazo pro-virtual que ten a capacidade de desvirtualizarnos, de atoparnos aquí. Por exemplo, Miguel e eu coñecímonos aquí. Efectivamente, e grazas ao Carballo Interplay eu teño unha amiga que me avisa de que expresións modernas están pasadas de moda. Para. ¿No? Xa. Bueno, imos comezar agora así co primeiro premio da noite. Mediodía. Primeiro premio do mediodía, que é o premio que a mí fai moita ilusión, premio a produción de contido digital, que ademais é un premio que ten unha cuantía económica de 3.000 euros para que este proxecto poda ser realizado. 3.000 euros. Fua, Esos niño. son 3.000 euros máis que se che cai un mestre Mateo. Están os de Rapa a ver se fan entón aí unha serie web ou algo. Sí, sí, sí. Fosco. En fin. Recibamos cun fortísimo aplauso o concelleiro de Turismo e Promoción Económica, Xosé Regueiro. Bueno, como Sonia me díxome que podía dicir calquera cousa, vou aproveitar primeiro para dicirlle a Belén que a mellor maneira de curar a resaca en Carballo son os callos. literalmente. Factores. Entón, claro, evidentemente, tomade os callos ao sair daqui. Eu quería dar as grazas a toda a equipa, encabezada por Sonia, por facer sempre realidade un festival como este. Eu agardo que todas e todos e todes vos o pasarades tamén como eu pasei durante todos estes días. E, sobre todo, a xente que non vai a levar premio, que siga creando, que siga ofrecéndonos novos proxectos para o ano que ven, e, sobre todo, que ninguén nunca vos amordace nin vos impida crear en liberdade, vale? Porque este festival o que resalta é o talento, evidentemente, pero o que quere resaltar sempre é ese espazo de convivencia e, sobre todo, ese espazo de liberdade. Imos alá cos premios. O premio ao proxecto de contido digital en galego é... Díxome Sonia que iba a ter aquí un papeliño para explicarlo, pero non o teño. Bueno, pero vou explicar eu. Que participei no xurado. Creemos que o premio vai para un proxecto necesario, un proxecto valente, un proxecto, ademais, moi ben explicado, e creemos que tamén é un proxecto que vai a ter moito recorrido porque vai a dar voces a moita xente. Un proxecto que trata, ademais,
un problema que sufrimos e sufrimos, eu creo que todas as persoas en algún momento da nosa vida. O premio ao proxecto de contido digital en galego é para Epidemia Invisible. Bos días, Carballo. Bueno, pois, moitas grazas polo premio. Ai, que nervios. Bueno, primeiro, non sei, joder, que iba a decir, viña pasando no coche, va, Sejano, que dixo, pois non sei. Bueno, grazas a todos, a todas e todes por estar aquí, ao Carballo por impulsar estes proxectos, por abonar as marxes para crear novo mainstream e, non sei, grazas a meus pais que me estiveron axudando a pintar o viernes o platón no que vou gravar estas cousas e non sei, ao meu equipo, a Alberto, a todos, o sea, non sei, gracias. Vale, esperad un momento aí, que vamos facer unha foto, fashion. E agora sí, Xosé, doblete, vas a entregar tamén o premio do público. Fuá. Estou enchufado. O premio do público, espero que votarades todos e todas, é para Triple O. Vai no recibir Sonia. Sube Sonia Méndez. Sonia Méndez vai facer historia agora mesmo. Me vou dar un premio a mí mesma, no. O que sucede é que este premio, bueno, pois foi sabemos quen o gaña onte, a última hora, entón escribimos a creadora da serie e acaba de chegarme o vídeo fai 3 minutos. Entón non nos deu tempo a cargalo, vale? Entón vou a facer esta fricada, que non sei se vais a ir ben, de polo menos saber se se escoita. Vou no poñer aquí. Espera. Xa empezamos mal, un momento. Hey everybody at Carballo Interplay. I just heard the news that Triple O has won the Audience Award, which is such exciting news. Thanks to everyone who laughed and watched it and voted for it. It means the world to us. A massive thank you to the festival organisers and all the other content creators that screened. Thanks again and love from Australia. Bueno, que está moi contenta, dixo, vale? E que moito amor de Australia. Moitas grazas. Precioso. Sí. Bueno, Carballo Interplay, como moitas saberedes, empezou sendo un festival de webseries, pero co cambio do paradigma, pois agora celebra todos os contidos digitais. Todos os contidos digitais? Todos? Home, sí, Miguel, todos. Entón as discusións que teño cos meus cuñados de Vox polo grupo de WhatsApp? Home, no, eso non, porque é privado. E as fotos que mando por Grindr? Home, non, porque digo que son privadas tamén. Com si, com sa. En fin, o novo premio é o premio mellor contido digital galego. E imos dar un aplauso moi forte A María Rúa e Marta Pérez. Dale. Bueno, tedes. Veñen servidas, estupendo. Ostras. Non sei se nos dará a voz porque, bueno, hoxe non é onte. Pero imos co premio Mellor Canle. Chan. Polo seu pitch dinámico, divertido e que explica moi ben o seu proxecto. Interesounos a interacción física do pitch cos materiais e pareceunos moi relevante a profesionalización da Canle no último ano, que mellora significativamente a súa calidade. E porque nos cantou e nos quentou o corazón. O premio a mellor Canle é para Rebelico. A que lle entregues. Que tal,
Amigos e amigas, eu son Iria do Fallado, non son Rebelico, pero temos a Rebelico ao teléfono. Así que... Nada, ela está traballando agora mesmo, así que, bueno, deixemos con ela. Eva, el micrófono es tuyo. Ai, non se escoita. Leila, non se escoita. Altavoz. Perdón, son boomer. Xa está, xa falas. Hola. Ai. Bueno, Dios mío, muchísimas grazas, mil disculpas por non poder estar aí, pero como xa dixen o venres, teño 40 vídeos ao mesmo tempo e agora mesmo estou en Melide traballando, non puiden estar aí, pero muchísimas grazas de verdade bueno, primeiro que nada a Leila, a Iria e a todos os rapaces do Fallado por facer de representantes miñas, que muchísimas grazas ao xurado e ao Caballo Interplay por esta oportunidade, porque ni nos meus mellores soños imaginaría isto. Nada, non sei, que moitísimas grazas por todo e por darlle un oco a nosa tradición deste festival. Nada, eu solamente dicir que seguirei apoiando a nosa tradición mentre o corpo aguante, porque temos unha riqueza inmensa que todas e todos debemos seguir apoiando. Nada, longa vida ao Carballo Interplay, a Rebelico, ao Fallado e a todos os creadores galegas. Moitísimas grazas. Imos quitar unha foto. Sí, unha fotiña. Facede a foto, Iria, ponte para foto. Podes por unha foto dela no teléfono. Claro. Espera, vai por unha foto dela, ao final... Ai, que, Ao final dixen iso e agora tempo, xa... Se alguén quere promocionar algo neste tempo... É verdad. Porque vende un coche... Iria, cantas fotos de... Bueno... Tranquila, a xente non está de resaca, non pasa nada. A xente quere que nos calemos, eu creo que... Aí está. Moitas grazas. Ole! Bravo. Bueno, grazas por baixar un pouco o micro porque son tan petit. Estaba vendo antes a Sonia facendo así, digo, gracias. Bueno, entrego o premio a mellor creadora. Culpable. O Pitch Camp convértese na nova categoría gañadora. Por saber monetizar a desgraza, facernos rir con lifestyle e aventuras no xulgado de Rianxo, explicar con claridade o seu proxecto creativo, cremos que debe gañar o premio a mellor creadora Sara Seco. Marta. Trae, te cojo esto. Tiña, que fun pa Padrón en vez de vir pa aquí e cheguei tarde. Todos os camiños levan a Padrón na miña vida. Grazas ao xurado porque é unha honra moi grande recibir este premio e recoller o testemunho de María. Estou feliz por min, pero estou moi feliz por Eva, porque non sabedes o que traballa Eva. Pa arriba pa baixo, cas ferriñas, con Rebelico, co fiadeiro. Merecio tanto. Este recoñecemento é moi importante para min, polo que significan para min o Interplay e as persoas que traballan nel. Quero facer un recoñecemento ás miñas compañeiras de nomeamento, porque ninguén se mete en xardíns como Patri e ninguén é tan creativa como Nuria. Grazas, mil grazas, longa vida á creación en galego e, sobre todo, longa vida ao Interplay. Que ben vou salir na foto. Ala, ata logo.
Están baixando o micro porque xa somos petitets. Belén, parece que foi onte cando recibín xunto a Lucía Estevez o premio a produción pola nosa webserie Xan. Bueno, parece que foi onte para ti. Para os demás, Miguel, xa estamos noutra época, pero sí, é unha serie que ademais a min encántame revisitar, Xan, porque creo que é dos teus mellores traballos como actor. Pero se prácticamente non tiña diálogos. Por iso. Entendo, situovos, non pasa nada. É o típico momento da gala de premios no que os presentadores lánzanse pullitas, non é este momento. Agora supónse que teño que dicir algo malo sobre a túa serie web Pringadas. Pois sabes que che digo, Belén? Non vou facer. Xa sei, literalmente ti escribiche o guión e no guión pon. Sabes que, Belén? Belén, sabes que non vou facer? Porque sabes que me ensinou o Carballo Interplay? Sabes que me ensinou esta nova xeración de creadores e creadoras? Belén. O que? O poder da amizade. O poder do apoio entre compañeiras e compañeiros e compañeires. E dígoche unha cousa, ás veces o respeto, que che respeten, iso fode máis que calquera pullita. Dilo. Queres velo? Realmente non. Es unha excelente profesional. Sí, soy. Belén, quérote moitísimo. E soy guapísima. Belén, esa Taylor Swift do contido vale, digital. Vale, Miguel, das mazo de cringe, xa está. Dou cringe porque son millennial, é o noso sino. Menos mal que eres gay, porque se non foras gay, un señor de 7 anos máis que a min dicíndome estas cousas... Belén, non me saques do armario diante do Concelleiro de Promoción Económica e Turismo, por favor, vale? Miguel, todo o mundo sabe que es gay, tamén o Concelleiro. Por favor, imos dar a benvida ao xurado novo aquí no escenario, Celia Eira, Antía Rodeiro e Lara Caeiro. Vou mirar que hai aquí porque non o sei. Hai algo escrito? Non, teño no móvil que se pode entrar aquí a xente en chamada tamén pode ler no móvil a nosa argumentación. Pois, primeiro vamos dar a mención especial, que non é panoja, pero bueno, levase o recoñecemento destas tres mariliendres e... Con permiso, o aplauso de toda esta xente. Así que, polo seu poder para narrar a dor tanto desde a forma como desde o contido, e pola súa capacidade de emocionar e sorprender sen recorrer a fórmulas narrativas previsibles, o xurado novo decide outorgarlle unha mención especial a The Fates of Papineau. Imos ver un vídeo agora. Non imos ver un vídeo, non pasa nada, imos continuar. Circunstancias. Imos continuar. Ahora sí, vaya panoja. Por darlle voz á problemática do aborto dun xeito claro e necesario nun contexto de auxe de ideoloxías reaccionarias, pola súa atrevida e acertada escolla dunha nova linguaxe audiovisual propia do formato digital e por tratarse dunha obra feita por talento emerxente galego, decidimos outorgarlle o premio do xurado novo á moza que abortou e o contou. Brava! Brava. Para que lle entregue. No, para que lle dedes voz. Bueno, antes que nada, moitas gracias ao Carballo porque este proxecto, como coñeceredes, naceu aquí e recibiu tamén o premio da creación digital. Bueno, un pouco que se dixo aquí, non? O Carballo Interplay é un lugar de liberdade que aposta por novos formatos experimentais. Esta serie creo que non se pudera facer se non fose por este espazo. Nada, creo que vou rematar simplemente dicindo o que Eire e Lía creo que dirían agora, que hai que seguir loitando por un aborto libre, seguro e universal. Bravo. Este ano no Carballo Interplay tivemos a xente de moitísima talla, Ángela Enche, Albanta San Román, Ana Polo, e incluso, porque isto é un festival diverso, a heterosexuais. Dous cis-heteros, dous... Realmente un máis do que necesitábamos, Sí. pero está ok, que foron Facu Díaz e Miguel Maldonado. Podemos dicir, en termos técnicos, que este ano estivo aquí
todo Dios. No, Dios no, porque Belén, Deus é omnipresente. Francisco... É Always in omnipresente. my heart. Non é omnipresente, agora están aí facendo el trío ese, Belén, Papa. non fan un trío. Como se chama? Santísima Trinidade. Eso, trío santo. Trío santo non é Belén. Entón, ti pensas que non veu Deus aquí hoxe? Non sei, non? Deus non está aquí? Bueno, estaba o pop, Que se lle que é parece un un pouco. pouco noso. Menos no católico. No se cadra. católico no tanto, pero ok. Pois recibamos no escenario o xurado oficial a Bob Pop e a Jorge Boquete. Eso que estamos. No, pero... Mellor dirección. Gracias. Hola, ¿qué tal? Los días. Yo tengo aquí una chuletilla. Ah, tedes chuletillas. Tengo chuletillas, sí. Temos os entregadores preparadísimos hoxe. Sí. En primer lugar, vamos a entregar premios a Mejor Dirección y Mejor Serie. Mejor Dirección, empezamos con una mención especial a My Dead Mom, por ser una gran serie que funciona dentro y fuera de festivales y en la que hay una clara intención, rumbo e incluso deliciosa malicia. Ahora debería salir un vídeo de la señora de Australia. Hello, Carvalho. My name's Wendy. I'm the creator of My Dead Mom. I can't thank you enough for this tremendous honor. This project has been such a labor of love and loss, brought to life by so many incredible people, and to be nominated like this is just such a huge honor. Thank you so much. It's so wonderful to celebrate it with you all. Thank you. Vale, o premio a mellor dirección por lograr unha serie que combina xéneros dun modo brillante con su exceso de testosterona que mostra unha masculinidade que resulta ser non tóxica como outros produtos contemporáneos. O premio é para I Adore Juice. E temos un vídeo tamén. Hello everyone, Alec here, Unfiltered. This is the real me. I hope everyone is having a good night. I'm the director of I Adore Juice, and I just wanted to say a quick thank you for giving me this great honor. I'm really happy about it. I'm glad my show found its way to your hearts. And so thanks again to the jury. This is coming from Alec, Unfiltered. This is my real face. And yeah, I hope everyone have a wonderful night, because I know I will. Keep it zoo, baby. Mención especial a Mejor Serie para Triple O por su frescura, su descaro, su planteamiento de situaciones inverosímiles y libres y su falta de moralina. Hi everyone at Carvalho Interplay. I'm Poppy Stockwell. I'm the co-creator and director of Triple O, and I just wanted to say a huge thank you for the special jury mention Best Series. We're so honoured to be recognised by your festival. Triple O was made with so much love, humour and chaos, just like the paramedics in the show, and it means the world to have it acknowledged. A big shout out as well to all the other incredible series in competition. It's such a privilege to be included among such inspiring and incredible work. Thank you to the jury, to the team, festival team, and to everyone who watched and supported the series. Sending big love from Melbourne, Australia. Viva Carvalho. Viva Carvalho. Viva Carvalho. Viva Carvalho. Vale, por último, o premio a mellor serie porque funde técnica, fondo e forma, conseguindo remitir a memorias infantís para permitir a xeración de bons sentimentos e polo seu espírito conciliador e tenro, o premio para The Pearl. Hi everyone, we are so happy to hear that The Pearl has won the Best Animated Series at Carvalho Interplay Festival. We are so excited. On behalf of Sure Cinema, the production company of this film, the director of the film, and the rest of the team, I would like to thank you
for selecting and awarding our animation series. I hope this success would be continued. Thank you. Moitas grazas. Moitas grazas. Gracias. Grazas. Pois moitas grazas por estar hoxe aquí connosco, grazas por vir a esta entrega de premios. Miguel, estás despedindo, pero Sí. no... Pero se xa está todo peixe vendido. É unha sorpresa. Unha sorpresa. Gustan moito as sorpresas aquí, porque imos ter un vídeo resumo. Como imos ter un vídeo resumo do festival? Se estás... Locas! Ah, xa sei. Sonia Méndez paga CapCut Pro. Sonia Méndez, estamos dineiros, pero non, é porque aquí hai moita xente traballando, moitas voluntarias, moita xente detrás das bambalinas, en oficinas, así que un aplauso moi forte para toda a organización, que son a esencia do Interplay. Menudo tanto. Que Vou ben quedar mellor. quedaches, Moitas grazas a Miguel Canalejo, tamén amigo, persoa que escribiu este guión porque eu estaba tendo un brote de ansiedade, porque soy da xeración de cristal, esta que nos pasan Belén. cosas. Que? Quérote moitísimo. Isto é un momento no que vamos a bicarnos. Grazas Xunta de Galicia, grazas a Gadic, grazas Deputación da Coruña por financiar este proxecto. Que incómoda acaba de ser. Moitas grazas a todos os colaboradores, Paco e Lola, Baleato Motor, a Xamonería, American Dream se proxecta. Agora sí, imos ver o vídeo resumo deste ano, compañeiros. Un festival de series e de contido digital que se fai nunha praza de abastos, no primeiro andar floristería, ao lado a chacinería e as carnes, en riba de todo as estreas das series galegas, pois mira, que dicir, produto de calidade galego constantemente, non? Creo que é un dos poucos espazos que existen que permiten a series que se saen un pouco do molde promocionarse e dan un montón de oportunidades a novas creadoras, que eso non acontece moito, non? Notase moito a profesionalización do formato de webserie. Co paso do tempo, coa entrada das plataformas, do financiamento tamén neste tipo de proxectos, creceu moitísimo e non para de crecer. Meternos en distintas problemáticas actuais que sabes que van a causar polémica, iso xa é combater. Só con conmover esas cousas o que a xente fale xa é combativo e xa é político. Lo que buscamos en los creadores que seleccionamos para el programa Radar, buscamos buena calidad tanto de producción como de contenidos y que sea contenido que pueda generar comunidad. A xente que nos gusta o true crime nos atrae todo do xénero, de que se comete o crime ata o fin da investigación. O verdadeiro true crime está no Carballo Interplay. Todo que sexa de algún xeito traballar da man de todas as iniciativas culturais do sector audiovisual en Galicia, pois o Celta sempre vai querer estar aí. Claro, é unha alegría despois de tantos anos de comunicarnos en Instagram. Porque ama tanto a Galicia, porque ama tanto o noso idioma, porque quere ser un galego máis, saber, bueno, pois cousas así que non lle interesan a ninguén, como que opina sobre Trump. Carallo, tantas cousas. A ver, licor café. Tratar un tema que tamén nos interesaba moito tratar e con invitados tan guais. Y una narrativa muy interesante, muy nueva, muy joven,
de gente que entendió además los nuevos formatos y cómo cada vez las narrativas son más disruptivas y nos siguen funcionando. E que esperas a facer contido en galego? Por favor, xa vai sendo hora. Yeah, it's been a great experience. It's been completely different to anything we've done before, so it's been really nice to... I like it. Foi súper interesante, emocionante estrear no Carballo Interplay Mariliendre. Yo lamento decir esto porque sé que ha habido muchos compañeros que han estado antes, Claro, otros no quieres años. faltar a los demás. Pero si quieres resaltar que tú lo hiciste increíble. Mejor que el reto, sí. El mejor show en el mejor festival. E foi moi bonito poder falar felizmente de outros futuros diferentes onde non traballemos tanto. Y tejer redes entre todas para saber que podemos contar las unas con las otras. Pero para mí ha sido muy emocionante, la verdad. Empoderamiento feminista, social, antirracista. Porque estamos frente a un sistema que nos margina a todas Y que pueda haber espacios de cuidado o mensajes cuidándonos. Que sea uno que salga con más conciencia. Ya hicimos algún trabajo. Es una conversación sin filtros, divertida, mamarracha, pues lo que haces con tus amigas, ¿no? Que las conversaciones con las amigas lo son todo, pues eso monetizamos nosotras. La gente ha sido increíble, muchísimo. Había como mucha vibra, ¿eh? Mucha vibra, mucha energía, mucho calor, ¿no? Sí. Lo más. Mujeres a las que despreciamos o de que nos burlamos tenían mucha razón y supieron predecir el futuro. Encarna Sánchez, Sinead O'Connor, José Luis Moreno, Britney Spears y un poco Rocío Jurado, la más grande. Encarna Sánchez ahora mismo solo vive en YouTube, afortunadamente para todas. Mi show es un espectáculo de catarsis colectiva, dado que tenemos esta situación con la vivienda, que la verdad que dan ganas de echarse a llorar. Ha sido una experiencia maravillosa. Es una cosa que tendría que durar años y años y años porque es súper necesaria. Amor, humor y conciencia. Recibamos con un fortísimo aplauso a Andrea Villa y a Sonia Méndez. Que tal, Andrea? Estás agotada, ¿no? Bueno, eu primeiro quero pedir un aplauso grandísimo para o equipo de cámara, que son dúas persoas e que fixeron este vídeo mentres o resto estábamos pasando ben. Quero pedir un aplauso fortísimo para todos os e as voluntarias que traballaron estes días de balde, porque sí, no Carballo Interplay, de verdad, moitísimas grazas. E, por suposto, quero pedir un aplauso grandísimo para o noso equipazo do Interplay, porque sodes amor, porque dades todo, porque tamén o pasamos ben, e que sería imposible sen vos, así que aplauso para o equipo. ¡Bravo! Bueno, eu agáchome porque non son tan petit como Marta, así que subo un pouquiño. Sobre todo, tamén quero darlle as grazas tamén pola parte que me toca aos nosos convidados, as nosas convidadas, que son os mellores, que sempre son un sí, que están dispostos a todo, que os mareamos para arriba, para baixo, vamos, que os levamos casi atados dunha corda, e sempre cun sorriso, e logo sempre fan cousas e inventan cousas novas para volver, para estar con nós, e no fondo dicimos que o Interplay é unha familia, pero que o Interplay é unha familia que cada ano vai crecendo. O sea, estamos moi contentas de que este ano o festival se abrise tamén os contidos digitais, pero tamén o pensamento, porque nós somos as primeiras persoas que somos público do festival e aquí tamén aprendemos moito grazas a vos, así que grazas. Así que nada, longa vida o Carballo Interplay, vémonos nun ano que se corra a bola e agora sí que quero convidar a xente, facemos esta foto de familia, pois ao equipo, a todos os convidados que queiran subir, os premiados, para facer a foto final do festival e logo irnos pois, a tomar uns pinchos e a bailar. ¡Ole! Premiadas, premiados, por favor. Todo o mundo para arriba. Sen medo. Esto Belén vai, se o sacamos.
no, Dios. CrossFit, espera. No, ya está. Dios. Mira, Perdón. así entre los tres. Carallo, pesa, ¿eh? Jolilo, hombre, qué fuerte, ¿eh? Gracias, hombres. Subide, por favor, para quitar unha foto. Bea Villar, que estás aí sentada. Sara, está por alá. Esto ya... Ah, sí. Mutenme. Así, eu nomeando a xente por nome e apelido. Aquí. Estuvieron simpáticas. Estábamos un poco de resaca. Bien. Victoria. No, así. Asomar una cabecita. Yo ya me agacho y me voy. Aquí, mi cara, aquí.